Bo día, damos vos a benvida desde a Figansino e a SPGAP, organizadores destas actividades de formación permanente do profesorado das 33ª Xornadas de Lingua e Literatura. E tamén vos damos as grazas por asistirdes. Agradecemos así mesmo a colaboración do Concello de Santiago que fixo a súa achega para que estas actividades se puderan realizar tamén. Este ano cumprimos os 33 anos, como decía, organizando unhas xornadas que entendemos que son xa un referente. Tantos anos atrás, nin sequera, sempre nos gusta dicilo, a propia administración tiña conta da nosa lingua e da nosa literatura. E aí estaban a Figansino e a SPGA. Ben, en relación co contido destas xornadas, fieis o cometido de formación do profesorado no campo das nosas letras e tamén na concienciación do mesmo de cara ao seu labor fundamental en canto á normalización lingüística, que é algo que sempre temos presente, guardamos sempre o espazo para a lingua, para a literatura e para a normalización, como decía. E comezando por esta última, incluímos a proposta normalizadora neste programa que leva por nome Aquí tamén se fala, con todos os seus creadores que estarán con nós, Alberto Pombo e Arcadio González. Faremos tamén un percorrido pola historia externa da nosa lingua, da man de Freixeiro Mato, que estará acompañado por Anxo Louzao. Anxo Louzao é o anterior secretario da Figansino e promotor, xunto con Marta da Costa e outros compañeiros e compañeiras no seu día destas xornadas. Estas xornadas que queremos aproveitar que está aquí hoxe con nós, iso para agradecerlle aquela iniciativa e para decir tamén que sin ela, sin esa iniciativa, pois non estaríamos certamente hoxe nós aquí xuntos e xuntas. Ben, como en cada edición incluímos experiencias didácticas no programa, innovadoras e atractivas, como consideramos que serán as presentadas sobre a música por Cándido Paniagua, sobre a oratoria da man de Cristina Negreira, sobre o teatro, Modesto Corderi, e igual de útiles e interesantes esperamos que sexan as indicacións de Xoán López Viña sobre comentario de texto lingüístico, literario e filolóxico. E, en canto ao coloquio, se ven outros anos nos centrábamos na poesía, no teatro, na narrativa, desta vez centrarémoslo na banda deseñada, no ensino da lingua e da literatura. Para iso, guiados por Marta Neira, que é especialista no tema, contaremos coa presenza de creadores como Irial de Gunde, Eric Topazo e docentes especialistas en banda deseñada como Xulio Carballo ou Xico Paradelo. De Xico é a autoría dun material didáctico que se realizou no seu día para Figansino e para a SPGA e que podedes consultar en ambas páxinas web das dúas entidades. Aí tendes unhas copias na entrada sobre este material que levaba por título A banda deseñada nas nosas aulas e que fixemos, como digo, hai uns anos. Desde as primeiras xornadas mantivemos dous espazos fixos, o do autor ou autora que fala da súa obra, que desta vez protagonizará Chus Pato, como sabedes, que tamén no seu día protagonizou Luisa Villalta nestas mesmas xornadas, no ano 2002, se non recordo mal. Ben, e logo tamén outra das seccións fixas é a que se lle dedica a persoa a que se lle dedica ao Día das Letras Galegas. Neste caso, Luisa Villalta, da que nos ven falar Marga Doval. Marga, que vos paso a presentar xa, que tamén foi daquelas primeiras compañeiras que participaron como convidadas nas xornadas de lingua e literatura xunto coa propia Luisa, con anécdota de por medio que seguramente ela vos contará despois. Marga é profesora de Lingua e Literatura Galega no IE Rosalía de Castro de Santiago de Compostela. En relación coa literatura galega ten realizado estudos sobre a literatura galega no exilio, a poesía galega de mulleres, a relación entre Galicia e Alemanha, e en concreto sobre autores ou autoras como Otero Pedrallo, Rafael Dieste, Lorenzo Varela, Lois Tobío, Neira Vilas, María Mariño, Xela Arias ou María Xosé Queizán. Como escritora cultiva todos os xéneros literarios, como dramaturga as súas obras Velotero, O corpo que fala e Aurora Rodríguez e a súa filla Hildegard. Foron representadas pola Compañía de Teatro Arte Libre, e Lorca e as Flores de Venus pola Compañía El Producións. Coa representación desta obra remataban precisamente as 22ª Xornadas de Lingua e Literatura que se realizaban daquela no ano 2012 na Facultade de Ciencias da Educación. Colaborou na revista A Festa da Palabra Silenciada e na actualidade pertence á plataforma crítica literaria A Sega, que dito sexa de paso adicou o Día das Letras Galegas a Luisa Villalta antes que a propia Academia. Tamén
Tamén colaborou como crítica literaria no Faro das Letras e na revista Grial. Foi columnista do desaparecido semanario A Nosa Terra e na actualidade publica unha colaboración semanal en Nos Diario, onde precisamente falando daquelas primeiras xornadas. Como poeta recibiu o Premio da Crítica Española no ano 2010 polo libro de poemas A cidades en roupa ao sol. Como traductora recibiu o Premio de Traducción de Aelga pola versión da obra de Gerta Miller Randeado a Lento. É directora do Instituto de Estudos Agrarios Mártires de Sobredo e pertence ao Consello de Administración de Nos Diario. Tamén é presidenta da ONG implicadas no desenvolvemento. Hoxe Marga Doval está con nós para falarnos de Luisa Villalta e a súa intervención, como ben vistes, leva por título Luisa Villalta, unha preocupación polo debir de ser galega. Marga, como a Luisa, é unha mostra da preocupación pola xustiza social, comprometida con ser muller, con ser galega. Como a Luisa é tamén activista, escritora, pensadora, ensaísta, poeta, dramaturga e tamén docente. E do recente traballo ou serie que botou a andar a Real Academia Galega, Luisa Villalta, a rebelión da palabra, quixemos entresacar as seguintes afirmacións de Marga Doval. Para Luisa foi moi importante ser profesora de instituto. Realmente foi máis que unha profesora. Foi, no sentido verdadeiro da palabra e nesa profundidade, mestra. E a modo de diálogo no tempo podemos escoitar nese mesmo traballo a propia Luisa desde unha intervención de arquivo dicir: reclamamos unha educación íntegra que críe non só traballadores, non só produtores dunha engranaxe económica, senón individuos, seres humanos que teñen neste país, ademais, a característica de ser galegos e teñen o dereito de seguir sendo. E continúa Marga Doval arredor da súa amiga, arredor da xeración e arredor do ensino. Era unha profesora que entusiasmaba, con algo moi importante naquela época que foi a rebeldía. Tiñamos que contaxiar a rebeldía, había que ser rebeldes. Non se podía admitir que o que che decían na aula valía. Había que cuestionalo, había que aprender a cuestionalo. Foi un momento maravilloso do ensino, porque tiñamos moita enerxía. Había moitas cousas que facer e había unha gran conexión co profesorado de lingua e literatura, pero non só, tamén algún de historia, por exemplo, que estaba moi comprometido co país. Era un momento en que se decía que os profesores de galego tiñamos que ser axentes de normalización lingüística. Pois ben, hoxe, 33 anos máis tarde, nestas xornadas, non podemos estar máis de acordo con todas estas palabras, non? Marga, que desde este perfil plural do que falaba antes, desde esa perspectiva dunha persoa que compartiu espazos literarios e humanos da amizade con Luisa Villalta, falarános dela. Agradecemos a Marga o que fomos comentando, que participara xa como relatora desde as primeiras xornadas, que nos prestara a súa obra para representar, que estea hoxe aquí. Entón, polo tanto, iso, moitas grazas, Marga Doval, por ser unha das imprescindibles. Non quería rematar a presentación sen lervos uns pequeniños versos de dous dos seus poemas que creo que representan ben o que Marta ven sendo. Un deles forman parte da Cidades en roupa ao sol e un deles que leva por título Autorretrato, un fragmentiño só, leovos. Eu teño medo, ata penso en coidarme, o caso é que aínda me atraen os balados. Nacín coa lúa crecente e medrei co son da máquina de coser de miña nai, sempre no fondo, sempre ao fondo, a orixe. E con todos os kilovatios que traía o meu pai para a casa en forma de pan. Da infancia, gardo o regato da corga a arrolarme mentras un avó moía na fariña. Do outro avó, o feldespato das rochas primitivas e saber que pertenzo ao grupo das persoas que loitan nesta vida. E outro fragmento dun poema que leva por título Retrato da poeta, no que nos di: velaí o destino. A vida boia sempre sobre a cinza, por iso a poeta afirma rotunda a certeza de que hai poesía en que salvarse. Lemos Luisa Villalta. Moitísimas grazas, Marga, pola túa presenza. Moitísimas grazas, Ana. A min dame moita rabia porque perdese moito tempo e esas cousas podedes encontralas por aí e non fai falta, sabes? Eu agradezo na alma porque sei que demes que ocurraches e con moito afecto, pero que aparte que o paso mal cando me presentan, é unha cousa curiosa, pero non prefiro que non me presente.
xa, é curioso, non? Pero o que digan, Marga do Vale xa está. Ben, eu sí quero agradecer, non? Quero agradecer por algo que o mellor, bueno, a min gustame vervos aquí, hai persoas que coñezo, e hai persoas moi novas que estades comezando como hai 32 anos comenzábamos nós, non? E dai 32 anos está, por exemplo, aí Miro Villar, que tamén estivo nestas xornadas, hai 32 anos falando, e que falou e que estudou moi ben, ademais, a poesía de Luisa Villalta, non? O sea, que tedes a Miro, poeta, que ademais que a comprendeu moi ben e acompañou en momentos importantes como unha estadía en Portugal, na que seguro que o pasaron moi ben, aparte de compartir moitos coñecementos. Entón, quero dar as gracias á existencia destas xornadas. Quero darlle as gracias públicamente a Anxo Louzao, a Marta da Costa que non está aquí, e aquele equipo maravilloso de persoas da CIGA e da SPG que curraban naquela altura e que seguen currando hoxe, porque nunca deixan de currar e nunca marchan, aínda que pareza que sí. Quero darlle as gracias como lectora, porque nos aprenderon a ler moitas veces, tamén, sobre todo, como ensinante, porque aprendemos moito en todos estes anos. Hoxe hai moitas cousas, hoxe hai moitos cursos, hai formación telemática, pero naquel momento era un foro moi importante. Foron fundamentais as xornadas de lingua e literatura galega, non só tamén de historia e de formación que había. Hai 32 anos pasou unha cousa moi curiosa que si vou contar, porque para que vexades se vos pasa isto, que o corrixades, porque eu non o corrixen porque non lle daba importancia. E agora, de verdade, que esta semana dixen, mira ti, hai 32 anos, sí, chegou Anxo Louzao e dixo, mira Marga, temos que pedirche disculpas porque na comunicación que des no Obradoiro que des facer Merchespiño máis ti, pois non te puxemos a ti, puxemos o nome de Merchespiño. E eu dixenlle, da igual, non importa, non te preocupes. E esta semana digo, que pena, porque realmente é unha maravilla, porque ver esas xornadas, ves aí a todos os teus amigos, compañeiros, compañeiras de toda unha vida no ensino e non só, e tamén a Luisa Villalta, que viu falar de Don Hamlet de Cunqueiro e Don Hamlet de Shakespeare, porque acababa de sacar este libro, Don Hamlet de Cunqueiro, unha ecuación teatral, e aquí tedes a nova edición, que é o único libro que vai publicar unha editorial que publicou a Luisa Villalta en vida, que foi Laio Bento. É das únicas editoriais que van publicar a Luisa Villalta, das que existen. Ben, entón, ela falou, e ali estaba, como xa dixe, Miro Villar, estaba Carlos Bernárdez, estaba Manuel Forcadela, Coretti San Martín Rey, Pilar García Negro, Carmen San Julián, etcétera, etcétera, etcétera. Pero había unha persoa, e é a ela e a Luisa, a quen lle quero dedicar estas palabras. Sinto, o noso compañeiro Millán Otero, que estaba aí, Millán Otero, falando de Risco, nada máis e nada menos. Millán Otero que deixou o ensino final para dedicarse a ser alcalde, eso que tamén lle pasa a Goretti, ás veces tocan estas cousas que hai que facer e cumprir. E xa, sen máis, vou vos facer unha presentación de Luisa Villalta. Luisa Villalta foi unha persoa moi comprometida co seu tempo, moi comprometida coa súa escrita, e que non lle interesaba para nada que falasen ou non da súa obra. Ela sabía, interesáballe porque a todo o mundo lle gusta, pero non era ese o seu obxectivo. O seu obxectivo era cumprir o que ela consideraba. Ademais, veredes o que significa eso de vir e ser galega. Onde era isto? Onde era? Non sei. Vaya, por Dios. Bueno, eu vou vos presentando a Luisa Villalta, porque, total, a próxima diapositiva non di nada. Interesante. Ben, entón, non abonda desenvolver as pautas elementais para viver. A obra literaria de Luisa Villalta
1957-2004, abrangue todos os xéneros literarios, dialoga con outras artes, vai da man da música, mas non só. Sobre todo, indaga, estuda, conversa coa cultura que a precedeu e que recibiu en herdanza, coa filosofía que interpretou o mundo, coa contorna de todo humano que a envolve, con todos os referentes que chegaron sen chamar e coas que ela mesma convocou, para procurar o seu propio camiño o coñecemento, para sentar na terra e posicionarse nun lugar que non admite dúbidas. Luisa Villalta naceu na ditadura franquista e algo que moitas veces esquecemos ou non pensamos, pero iso significa algo, hai aí como unha diferencia, non sei onde teño que dar. Non é certo. Sí. Ah, sí? Ah, sí, vale. É que lle estaba dando a outra. Bueno, perdón. Polo tanto, foi maior de idade aos 21 anos, non aos 18. Foi violinista e formou parte do grupo de Musescanio da Orquesta de Santiago de Compostela da Xove Orquesta de Galiza. Estudou o que daquela era Filoloxía Hispánica, sección galego-portuguesa. Estudou primeiro no Colexio Universitario da Coruña e despois os 2 últimos anos en Santiago, pero nunca viviu nesta cidade. Ela ía e viña en tren, en coche, no que lle cadrase, porque naquel momento tamén traballaba e tiña xa a súa vivenda na cidade da Coruña. Fíxose escritora e profesora de Lingua e Literatura Galega de ensino medio. Aprendeu que non se nace muller, nin galega, nin escritora, e quixo ser comunidade. Fixo súa a lingua que non se falaba na súa casa, que latexaba na súa cidade, a Coruña, e con ela reconstruiu a súa identidade e foi pobo andando a rúa. Como ensinante, en 1988 aprobou a oposición de agregados de bacharelato na especialidade de Lingua e Literatura Galega. E desde 1991 desenvolveu o labor docente en Sada, no centro que leva o nome de Isaiz Díaz Pardo, que ademais foi o seu primeiro editor de poesía. Música Reservada está editada por Edicións do Castro. Estivo afiliada ao sindicalismo nacionalista, que remataría na Confederación Intersindical Galega, na CIGA. Participou na renovación do ensino coa Asociación Sociopedagóxica Galega, a SPG, que tanto ten feito para que o nome de Luisa Villalta se recoñeza e que ten feito moitísimas xornadas, moitísimos actos. O último deles foi o ano pasado, no aniversario de Luisa Villalta, que se montou unha discoteca na Coruña para podermos bailar a música que pensamos que Luisa Villalta tamén bailaba. Formou parte dun equipo de persoas vinculadas coa Asociación de Profesores de Lingua e Literatura que se chamaba APLL, que entre 1990 e 1991 elaborou material didáctico para o uso do galego nas aulas sobre léxico, construcción gramatical ou expresión oral escrita, que se publicaron en Vía Láctea e tamén en Bahía Edicións. Participou activamente no debate normativo, consciente da problemática no ensino, foi defensora da normativa da SPG e logo na que se coñecería de Concordia. Esta escolla lingüística consciente non lle abriu, aquí está escrito moitos camiños, mais ben non lle abriu ningún camiño para publicar nunha normativa que non fora oficial. Todas as editoriais que acolleron as súas obras defendían a liberdade na procura dun modelo de lingua culto por parte de quen escribía. Como cidadá comprometida, militou desde 1992 no BNG dentro da corrente de esquerda nacionalista. Formou parte da Mesa pola Normalización Lingüística e de Esculca, Observatorio para a Defensa dos Direitos e Liberdades. Ben, hoxe quizáis, probablemente moitas das persoas que estades aquí sufristes o conflito normativo ou acompañastes ou vivistes o conflito normativo como alumnado nas aulas. O mellor tivestes, pois, digo, a sorte porque era, digamos, pluralidade, podíades ver o que estaba pasando de poder, pois, por exemplo, profesorado reintegracionista, profesorado que escribía en mínimos, profesorado que escribía na normativa oficial. Isto pasou, foi así. Despois, decidiuse, tomouse partido por pensar máis na normalización da lingua e na súa dignificación e digamos que o debate normativo quedou aparcado. Cando Luisa faleceu no ano 2004,
aínda se estaban renovando as normas que temos actualmente, eses cambios que houve de achegar o que eran os máximos, os mínimos, que era unha terminoloxía moi da época, se se admitía Bel, se se admitía Galiza, todas estas cousas pasaron e de verdade perderonse moitas enerxías, pero penso que era importante e sobre todo hai persoas que non puideron publicar noutras editoriais. É importante e ás veces isto esquécese. Luisa Villalta foi unha escritora moi consciente do valor da palabra, do tempo que lle tocou vivir e de pertencer a unha historia comunal, e no sentido máis profundo do pobo é unha persoa escritora de palabra. Moi activa no seo da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, foi vogal da súa directiva desde o ano 93 ou 2001, membro do Consello de Redacción da revista da Asociación de Escritores en Lingua Galega Contemporánea, participou con comunicacións ou recitais nos encontros varios de Galeusca. Galeusca son os encontros dos escritores galegos, escritoras galegas cataláns de Euskadi, e outros como o cuarto Congreso de Escritores Galegos ou as Xornadas das Letras Galegas de Lisboa. Representou a asociación a Elga no Congreso Europeo de Escritores en Viena. O 5 de febreiro do ano 2000, despois dunha asamblea de carácter aberto a que acudiron máis de 100 persoas relacionadas co mundo cultural, fixadevos que época, para que no ano 2000, hai 24 anos, nacía o Foro da Cultura, co obxectivo de analizar o estado da cultura galega e achegar alternativas para o futuro. Luisa Villalta sería a coordinadora da área dedicada á revisión histórica e á análise crítica da cultura. Creo que se vedes o documental da Real Academia, hai un momento onde sae Luisa precisamente falando nun destes encontros. Non foi allea Luisa Villalta as manifestacións cívicas convocadas pola plataforma Nunca Máis que tiveron lugar en Galiza, despois do desastre do Prestige. Participou activamente coa plataforma contra a Burla Negra, organizadora do Foro Negro da Cultura, escribiu poemas e recitou. Estivo entre a veciñanza de Sada para defender a legalidade de Abel López Soto, alcalde elixido por unha ampla maioría, e protestar contra o transfuguismo como práctica. Tamén desde a súa columna en A Nosa Terra, no número 1113 do 22 ao 28 de xaneiro de 2024, co atinado título de Sadismo. Luisa era unha persoa que tiña moitísimo humor, moitísima retranca, e ademais gustaba moitísimo, por exemplo, os xogos de palabras. Compromiso cívico ata remate dos seus días, a súa vez, súmase á defensa dos dereitos do pobo palestino nunha nova edición do libro Intifada, ofrenda dos poetas galegos a Palestina no ano 2003, que presenta nun recital no Hotel Araguanei en Compostela o 27 de febreiro e que sería a súa última lectura en público dun poema. Formaría parte do grupo de persoas relacionadas co mundo cultural que realizaron o Camiño de Santiago por iniciativa do ONG Acción contra a Fame, mais xa non estaba. Isto foi o 19 de marzo e Luisa faleceu o 6 de marzo. O grupo chegou a Compostela o 22 de marzo, Día Mundial da Auga, e camiñou todos así o din, e todas así o din, na compaña de Luisa Villalta. A obra literaria de Luisa Villalta agarda para ser lida, para ser redescuberta coa luz de novos tempos e co gozo sosegado dunha lectura lenta e atenta. Os seus textos, todos eles, agardan para establecer connosco un diálogo tan actual como no momento en que foron publicados. Veredes, cando leades, é impresionante. Un diálogo que non vai estar influído nin polas tendencias ou correntes daquele momento e que, situado na actualidade, nos permita ler a obra en toda a súa dimensión. A escrita da autora de Ruído séntalle ben o paso do tempo. Agarda a súa obra dramática completa, que foi publicada en edicións proscritas baixo a responsabilidade de Alexandrina Otero e Lino Braxe, desde toda ela. Agarda tamén a narrativa, e isto sí que é algo que vos vou comentar. Lín todos os libros de Luisa Villalta de novo, pero hai un que non puiden ler, porque non atopo, e que tiña ese libro, que é Silencio ensaiamos, o libro de relatos, que está en 3 bibliotecas
na de Magisterio, pero estaba collido, o sea, non fun capaz de volver a reler este libro. Recordo que o último que dá título, recordo do que trataba e pouco máis, e este libro, pois non sei se se vai reeditar ou non, porque a narrativa está aí agardando. Agardan, estes libros fora publicado pola editorial Vía Láctea, que desapareceu en 1991. Ata a súa novela Teoría de xogos, que tamén foi publicada por Laio Bento. Reeditouse, e aquí tedes, bueno, esta é a primeira edición, As chaves do tempo, da nosa terra, nunha edición moi bonita que se chamaba Froita do tempo, e acaba de sair en Cuarto de Inverno, que esta, que ademais, bueno, ten unhas ilustracións preciosas, maravillosas, bueno, podedes, de verdade. Por que insisto nas chaves do tempo? Porque a novela, ou seja, é o libro de Luísa para levar o ensino, como leváramos naquela altura. É un libro que, bueno, xa falarei despois, pero se non xo digo agora, que está centrado na Idade Media e vai desde a Idade Media até o presente. O libro comeza así: Silencio me chaman porque neste tempo en que vivo non se me escoita. E o libro remata desta maneira, e non é un spoiler. Pedro e María pasaron de longo sentindo na pel novamente o perigo. Continuaron até outra dependencia onde foron ben recibidos, con moitas demandas de que contasen a súa experiencia, o que acontecera no pasado e o que xulgaban que aínda estaba por acontecer. Pero que alí falaron xa non me foi dado escoitalo, pois non pertencía ao meu tempo, senón a outro, ese onde habitades os leitores, quizáis desta miña historia, os que se nada lembrades do que aquí se dixo, ocasión é esta de aprenderdes estes feitos veraces para que, por fin, sexades quen de abrir o futuro o reino que un día perdemos. E diso se trata, de abrirmos a obra de Luísa Villalta nesta actualidade, que pensemos non só nese reino que un día perdemos, na Idade Media e todo o que aí pasa, onde Luísa entronca coa literatura da materia de Bretaña, porque Merlín o que é capaz de construir dúas chaves, que son esas chaves do tempo. E aí Luísa dalle a man, por unha banda, a materia de Bretaña, e por outra man, estalle dando a man a nosa tradición oral, a cultura popular, a trave de ouro e a trave de alquitrán. Luísa sempre fai iso. Está continuamente conectando a literatura galega, a cultura galega, o popular, o existente, coa cultura universal. É algo que fixeron outros escritores e que lá tamén fai. Entón aí tedes tamén a materia de Bretaña para poder destraballar desde o ensino. Tamén ten un poema que xa vos aparecerá despois por aí, que se titula Fada Morgana e que está tamén publicado na revista Madrigal e que foi publicado despois non sei se, bueno, creo que cando se publicou xa ela acaba de falecer en 2004, que se chama Fada Morgana. E se tedes compañeiros e compañeras de filosofía, nesa mesma revista Madrigal hai un poema moi interesante para que o profesorado de filosofía leve as aulas, porque fala de Nietzsche. É moi interesante, fala do mercado. Entón, hai moitísimas cousas. Quero dicir con isto que a obra de Luísa Villalta pode ser tratada en moitísimas materias, bueno, como casi todos os dos escritores, pero é moi atractiva para isto. É moi atractiva, por exemplo, ler a súa primeira obra dramática que se chama Concerto para un home só e que fala continuamente de música que se está escoitando, que é unha das músicas, o sea, a música preferida de Luísa como música clásica, e é moi interesante porque se se lee iso na aula e ao mesmo tempo se poñen as pezas de música, pois dá unha dimensión da música da autora e tamén da historia da música. Ben, agarda a obra ensaística desde o Don Jale de Conquero, que aquí está, de novo, unha nova edición, e tamén, por suposto, o outro lado da música, a poesía, relación entre ambas partes na historia da literatura, que saiu en 1999 e que sí estivo nos institutos, e que sí falamos dela nos institutos e levamos. E Luísa tamén falou desa obra nestas xornadas.
E é unha obra moi interesante porque pon en relación a música coa obra de Rosalía de Castro, de Curros, pero tamén de Manuel Antonio. E é moi interesante porque estamos vendo así pois toda esta análise. Chaman pola nosa atención eses outros textos que poderíamos encadrar no xénero do ensaio e que nos ofrecen a crítica e o cuestionamento da autora sobre conceptos, etiquetas e modos de comportamento. Poderíamos decir que obedecen o seu desexo constante de debate e intervención social. Textos publicados en diferentes medios, por exemplo, da épica o publicismo, lido no 4º Congreso de Escritores Galegos, que se celebrou en Vigo do 14 ao 16 de decembro de 2001, publicado na nosa terra, no Foro das Ideas e das Artes, e tamén na revista Galician Magazine da Asociación Galego-Alemá, ate Por que os homes non nos leen, incluído no libro 12 ensaios arredor de Virginia Woolf. Merecen atención de lectores e lectoras de hoxe non só o libro das columnas, que foi unha homenaxe que se publicou, todas as columnas de Luisa publicadas en edicións A Nosa Terra no ano 2005, un ano despois do seu falecemento, e aquí están todas as columnas que Luisa escribiu desde o 2 de xaneiro até o 4 de xaneiro de 2002, 4 de xaneiro de 2002 até o 4 de marzo do 2004, non? E foi o último que escribiu, así que entregou para publicar ese 4 de marzo, ela faleceu o día 6. Merecen atención, vanse publicar as columnas, é unha boa noticia. Vanse publicar, a editorial Galaxia vai publicar as columnas. Ben, Luisa publicou en moitísimas na Festa da Palabra Silenciala, en Agalia, en Luces de Galicia, en Enclave, en Grial, na Travedouro, en Boletín Galego da Literatura, en Mundo Losófonos, en Tempos Novos, etc. O sea, era unha escritora moi demandada. E a súa opinión interesaba, era importante, elíase. E o que, por exemplo, mellor non facía, digamos, nunha oficialidade, pois publicar, digamos, que en editoriais e que só publicaban en normativa oficial, si o facía en noutras publicacións. O sea, aí si entrou o seu pensamento. Todos estes textos constitúen a situarnos nas coordenadas en que desenvolveu a súa obra e nos debates en que interviu. E, por suposto, agarda por nós unha lectura da súa poesía desde os seus pioneiros 7 haikus publicados no Correo Galego o 4 de 4 de 1985, e música reservada até o poema Fada Morgada, publicado na revista Madrigal 2004, e Papagayo no ano 2006. Papagayo, que este libro difícil de encontrar agora, aínda queda algún por aí. Hubo un momento que chegaron a valer 300 euros, pero non fagades caso, se percorredes as librerías hai nos máis baratos, e queda algún. E que claro, na rede poñen, sabedes, de verdade, chegou a valer 300 e pico de euros. Bueno, tamén vale as décadas de Lois Tobío 700 e algo, cousas así moi raras e moi extrañas, pero bueno. Vale, van pasando os días e Luisa Villalta vai ser autora homenaxeada co Día das Letras Galegas. Agardamos que a súa obra se publique, pero a min si hai algo que me está gustando, e é que Luisa Villalta era tan crítica e tan que creo que estaría moi feliz pensando que todas as súas obras non van a estar para o Día das Letras, estarán para despois, o que vai permitir, creo, que haxa unha continuidade, porque as letras galegas, ás veces, a festividade semella como a morte dun escritor, é dicir, de Lois Pereiro, parece que non volvemos a falar. Parece que non volvemos a falar xa de Xela Arias, que ainda está aí recente, non? María Mariño, hai que volver a reivindicala. Entón, a min gústame pensar que Papagayo se vai publicar na editorial Calandraca en setembro. Está ben.
Entón, bueno, pois agardamos a obra narrativa completa que é necesaria, non só a que publicou nos libros. Luisa publicou moitos relatos en moitas antoloxías de relatos, están por aí, hai que reunila. Tamén falta todo o seu ensaio, que é moi importante, e tamén se vai publicar, creo que xa, pronto, a obra dramática completa. Entón, todo isto é necesario. E, ben, isto titulábase, de alguna maneira, tiña que ver con bueno, isto foi o que pasou hai 20 anos, non me vou deter nisto, pero hai 20 anos, o 4 de marzo, a súa última columna, Cultura, Cultureta, Culturismo. O 6 de marzo foi a reunión da Asociación de Escritores en Lingua Galega, precisamente o mesmo día que nos comunican a súa morte. O 8 de marzo, o Día da Muller, foi o seu enterro no cemiterio de San Amaro, e ao mesmo tempo estreábase a exposición da Alfombra Máxica ou Alfombra Voadora, e, bueno, que era un proxecto de 150, non de 15, de 150 mulleres de todo o mundo que tecían esta alfombra máxica nun momento en que se estaba dando, pois, como se chamaba isto que se viu en Vigo, se me foi, bueno, aparecerá por aí. Bueno, e entón, na exposición Fundación Gonzalo Torrentes Ballester en Compostela, inaugurouse o 13 de marzo, pero o 8 de marzo, precisamente o día do seu enterro, había un recital no que Luisa tiña que estar. Entón recitaron Eva Veiga, Rosa Neira, Olga Patiño, e evidentemente isto converteuse nunha homenaxe á poeta. Despois era o encontro da Marcha Mundial das Mulleres, e entón nese encontro tamén ese cadro de Luisa, que veredes o que é, no que ela participa nesta exposición da Alfombra Voadora, e que xa participara na exposición de Burla Negra. Ben, pois vedes por aquí todo isto, se queredes, isto é un caligrama. A Luisa gustaballe muitísimo xogar a poesía visual, gustaballe moito a súa letra. Isto é un caligrama que ela fai do seu poema, publicado en Portugal, como veremos, que se chama Rota o interior do ollo, vale? Entón, este caligrama serviu, percorrou o mundo nesta exposición da Alfombra Voadora, que estivo en 25 países, entón, bueno, pois aí o tendes. Estas, aquí digo vos onde está, esta exposición está guardada no Centro Galego de Arte Contemporánea. Sería maravilloso que este ano se pudese volver a expoñer e que pudésemos ver este caligrama de Luisa. Ben, aquí están esta páxina, unha páxina dun xornal, como pode dicir tanto? Pode dicir moitísimo. Fixadevos, é impresionante, chamase Xanela de Luar, está coordinado por Ribadulla Corcón e por Vicky Ribadulla, e formaba parte del Correo Gallego, e esta é a páxina publicada o 4 de abril de 1985. 1985, que é un ano importante na poesía, por moitas cousas, porque vai aparecer no Grial un artigo de Enrique Monteagudo que vai falar sobre a poesía galega e vai situar moitos marcos e vai, de alguna maneira, caracterizar, por exemplo, vai comezar a caracterizar os poetas que se coñecidos como da xeración dos 80. Entón, fixadevos, aquí hai un dibuixo e hai a escolma da poesía galega de 1976 a 1974, feita por Xulio López Valcárcel, outro poeta da Coruña, tamén amigo de Luisa, e que vai falar desa escolma de Xosé Lois García, en que, curiosamente, el vai falar dunhas poetas que están empezando, e nomea a Helena de Carlos, a Cristal Méndez Queixán e a Xela Arias, que serían un pouquiño máis novas que Luisa, non? E nomeas que aínda non teñen libro publicado. E a Chus Pato, que aínda nesta altura tampouco tiña libro publicado, non? Entón é moi interesante o que nos pode dicir unha. E aquí están os 7 haikus de Luisa Villalta, que é a primeira publicación que ela fai.
O sea, nestes momentos, pois, Luisa é como unha poeta oculta que se deixa ver aquí, porque realmente é música e está, digamos, que oculta como poeta, non? Entón, nestes momentos, digamos que a presencia pública nestes momentos de Luisa vai desde 1985, a publicación destes libros, até a publicación do Papagayo. Poemas que foron escritos no final do 2003, porque ela remata de escribir os poemas do Papagayo e entregallos inmediatamente a Maribel Longueira, que é a fotógrafo coa que colabora e a que tivo a idea. É arqueóloga que se dirixe o que foi o barrio de Papagayo e vai tomando nota da destrucción dese barrio e da construcción dun barrio, pois, de outra maneira, totalmente, bueno, pois, digamos, que nada ten que ver co que ali había, non? Entón, dos anos 80, en onde encadramos a Luisa? Visualízanse as grandes transformacións na poesía galega que xa se apuntaran na década anterior, co abandono do populismo e do socialrealismo. Na nova década conflúen voces diferentes, estilos e tempos. Luz Pozo Garza está escribindo cando escribe Luisa, Méndez Ferrín, Darío Xoncabana, Margarita Ledo, e aparece Rompente ou Cravofondo. Novos nomes de poetas pronúncianse en alto ao seren antologados por Luciano Rodríguez en Desde a Palabra 12 Voces, que foi unha antoloxía que saiu no 86 fundamental. E eu recordo, pois, bueno, pois como Paulino Vázquez e Forcadela estaban moi contentos de seren antologados. Naquela altura non se pedía permiso para antologar a un poeta ou unha poeta, e que era unha honra e todo o mundo estaba esperando a ver se entro ou non entro. Era así, e que os tempos mudaron. Pilar Pallarés era a única presencia feminina no volume e unha das antólogas da poesía de Luisa Villalta, coa que comparte círculos de amizades, militancias políticas e teren nacido o mesmo ano, como Ramiro Fonte ou Manolo Rivas. Compartirá vivencias, Luisa, un tempo e a cidade da Coruña, co grupo de Amor e Desamor, título que envolve 2 volumes de poesía publicados por Edicións do Castro, o primeiro en 1984 e o segundo en 1985, que inclúe os nomes de Lino Braxe, amigo, que tamén vai ser o responsável, xunto con Alexandrina Fernández Otero, da publicación da súa obra completa, o que se pensaba que era a súa obra completa, porque hai polo menos unha máis. Con Monterroso de Besa, con Xavier Sebane, con Miguel Ángel Fernán Bello, con Mato Fondo, con Lois Pereiro, con Manolo Rivas, con Pilar Pallarés, con Francisco Salinas Portugal e con Xulio López Valcárcel. Grupo que visibilizou poesía en recitais pola cidade, en que a violinista, poeta oculta, participaba como público, pero xa escribía. Penso que sería aquí, a beira, sobre todo, de Pilar Pallarés e dos poetas de Amor e Desamor, onde habería que situar a Luisa Villalta. Non pola temática, porque, como moi ben me explicou un día Pilar Pallarés, ela mandou os poemas que lle cadraron para esa antoloxía, non estaba pensado, pero sí por as vivencias e polo tempo e pola necesidade de sair, de darlle visibilidade á poesía, porque era moi importante. Luisa é unha autora que escribe cando se consolida o grupo. Como Pallarés, unha autora que terá moito que reflectir sobre a súa condición de escritora e o lugar que ocupa, e o vai facer nun ensaio e tamén nas páxinas da Festa da Palabra Silenciada. Elas formarán parte dese movimento que se manifesta e que irradia a partir da Festa da Palabra, que comeza a publicarse en 1983. Que debe asaltar a lingua, nomear o corpo e ocupar o seu propio espazo. Ben, para explicar o título desta conferencia, voume deter un pouquiño nun artigo que escribiu Luisa Villalta, que se titula Galiza ou nada. Manuel María, Antón Avilés de Taramancos e Novo Neira son a triade contemporánea de referencia para Luisa Villalta. Os poetas maiores que fixeron da literatura un compromiso, que abrazaron o deber da transmisión
cos que Villalta estableceu unha relación moi especial que se estreita cando entra na Asociación de Escritores. En 1992 falece Avilés de Taramancos. No libro Ruído, o penúltimo poema está dedicado a Antón Avilés de Taramancos na memoria. Na revista Casa da Gramática do IES Virxe do Mar de Noia podemos ler o poema de Villalta, Contestación a un poema de Avilés, Concerto de outono, onde se ilumina o seu verso de autoridade antiga. 10 anos despois do seu falecemento, desde a súa columna titulada Quen terma de quen, de A Nosa Terra, Villalta lembra o poeta de Taramancos, un deses xigantes que asegura e teimosamente continúa así a termar de nós, é o que ela di. Unha semana despois de que se lle dedique o Día das Letras Galegas, no 2003, e estas palabras tamén ya caen agora a ela, a poeta que está escribindo en concreto volve lembrado: temos no conxunto da obra de Avilés a épica escura dunha victoria difícil, unha historia colectiva na que ficou encerrada a súa historia persoal, co corazón aínda en vilo, en espera sempre dun capítulo decisivo. Unha historia así non vale para calzar unha mesa. Era unha das súas frases. En 1999, despois do falecemento de Novoneira, pode lerse en A Nosa Terra a carta Galiza ou nada. Aí aínda Luísa non escribía columnas. As columnas son do século XXI, do 2002, que se inicia coa referencia ao verso do autor do Courel. Galicia, será a miña xeración quen te salve? O que ela responde: nacín no ano en que o Xío Novoneira preguntaba isto. Quen sabe se no mesmo instante. Entón, ela vese marcada por esta xeración e vese marcada por este verso. A todos nós, os que xa éramos, sigue dicindo, e os que aínda seremos, porque a todos, é verdade, chamaránnos Galicia. Ou non nos chamarán nada, di Luísa no 99. Refírese á xeración do Xío como irmandade, discípulos de Otero, aprendendo a ser mestres, herdando transmisións e conscientes de non ser ningunha gloria, e aquí é importante porque despois vai no decir de novo, vai retomar esta idea que sempre está presente nela, non ser ningunha gloria o paradóxico destino da liberdade, e por iso libremente aceitado. De novo frente ao verso, irei un día do Courel a Compostela por terras librada, afirma sentir a necesidade dun país enteiro sen fisuras, necesidade e vontade que ven da terra e do extraño destino que nos leva obrigados a sermos libres. Para Luísa, ela escolleu este destino, escolleu esta maneira sabendo, e así o veremos, que viña dunha antigua derrota. E xa veremos. Villalta saúda a publicación da obra completa de Manuel María no 2001, a testemunha lírica dun poeta que foi facendo da súa vida unha excusa para dar forma de verso o que lle foi dado respirar. Por isto é precisamente a característica que ten o ser poeta. O sea, fíxense, dar forma do verso o ar que lle foi dado respirar. En realidade, o que nos segue a dicir a poeta é que a poesía é pobo. O poeta da Terra Chá e a súa compañeira Saleta dedícalle un poema de Ruído en que sobrecolle o verso final, a dualidade entre o pobo e a pluma da escrita. No meio da masa que ignora a palabra, a pluma é só un xesto, di. Unha escritora e aquí agora acabo de perderme, pero bueno, sigo por aquí. Ben, entón aquí temos isto e ben, o que despois remataremos coa unha das súas poéticas e veremos como isto entronca con isto, e eu teño que volver a encontrar, claro que estou aquí. Ben, Manuel María será unha das persoas que interveña o 8 de marzo de 2004 na súa despedida no cemiterio de San Amaro na Coruña. El falecerá exactamente 6 meses máis tarde. Un tempo antes,
O 29 de novembro do 2003, no Teatro Principal de Pontevedra, ten lugar un recital para poñerlle o ramo ao Congreso a Galiza de Bóveda, en que Manuel María e a poeta participan, entre outras voces, ela coa lectura do seu poema escrito para a ocasión, Materia, de Alexandre Bóveda, que se incluiu cos demais poemas lidos no Cartafol poético para Alexandre Bóveda, no ano 2006. O poema é a identificación do pobo ao que pertence. Materia de Bóveda, é dicir, Galiza, esa palabra, que non nos fai felices a nós tampouco, porque por ela nos mataron e aínda nos apontan co fusil do dedo acusador. Así é o que di o poema. Vele aí ese extraño destino do que lle falaba no Moneira, esa condena que os conduce obrigados a sermos libres, a conciencia que ela herda de ser galega e acepta que galega non se nace. E sen necesidade de mirármenos o espello, di, convénzome que son muller. Non me queda nada, 15 minutos, vaya por Dios. Bueno, da igual decir Deus, Dios, porque total eu non son crente, entón. En 1983, para dar respeto ás persoas que creen, por exemplo, Manuel María, en 1983, para dar a palabra a muller, nace a revista Festa da Palabra Silenciada, como xa vos dixen. Foi fundamental para poetizar e nomear o mundo como muller, para falarmos dun cambio, dunha transfusión de versos entre as diferentes xeracións de escritoras e de poetas que había naquela. Luisa Villalta colabora na revista con 2 poemas e un artigo de opinión. O primeiro é poema Muller Mensura, que forma parte do libro Ruído, en 1995, dentro do apartado titulado Ritos de Resistencia. Na primeira parte, que mantén o título Muller Mensura, que se compón dos 5 poemas, este é o situado no terceiro lugar. Os ombros empezaban a falar. Venus, melada e un cincel. Entre esta versión e a última, isto sí é moi interesante para levar a aula, por exemplo, ver como a escrita dunha poeta evolúe e cambia, e que mesmo o que xa ten publicado pode darlle unha volta. É moi interesante comparar o poema publicado na Festa da Palabra e o poema que sae en Ruído, porque claro, na Festa da Palabra sae como poema só e en Ruído sae nunha unidade, vale? Este poema, na Festa da Palabra, leva unha cita dunha autora. Luisa lía moitísimo. Luisa era unha grande coñecedora, interesáballe moito o mundo clásico, o mundo grego, interesáballe non só, por exemplo, algo que nos uniu moito foi a existencia de Hildegard von Bingen, a música e escritora de Bingen de Alemanha, pero ela coñecía as escritoras gregas. Entón, esta leva unha cita de Erina de Telos, do século IV a.C., coa que a autora vai dialogar nos 5 poemas, e di así: por que o artista que trazou tan habilmente e con tanta verdade as faccións desta muller non lle deu tamén a palabra? Entón, aquí vemos a Luisa que se pregunta cal é a súa presencia como escritora, e xa o fai desde o inicio, vale? Volve no número 12 da revista hai outro poema que tamén, ademais estes poemas son moi interesantes porque son moi doados de levar, e pódese traballar moito con eles, que as damas que antano cantaron, e que realmente o que evoca é o célebre poema La Ballade de Dames du Temps Jadis, de François Villon. O poeta, neste seu cantar, o cantar das damas que foron coas neves de antano, e a soga o pescozo, di Luisa Villalta. Canta para que nos adentremos nas imaxes construídas na literatura que nos chegaron a través do símbolo, o veludo vermello que muda na fita de seda da cantiga medieval, a palabra que espera como Penélope e que non lle foi dada, como a Venus melada, que sinalou Erina de Telos. O poema sitúa no centro ese silencio, rico alimento torrencial para amamantar greis enteiras que nos lembra o inicio das chaves do tempo. Vela aí o destino da muller como carne de multiplicar e de verbo. E a poeta, neste seu querer cantar, o cantar dos cantares, converte a muller en suxeito. A súa balada trae os seus nomes ao centro do poema.
porque nunca os seus nomes esqueza ninguén de cantar. Ben, este poema, que se pode considerar solto próximo á temática de ritos de resistencia que o autor ou ben non tiña escrito ou decidiu deixar fora, relacionase co poema Fada Morgana, Villalta coa reconstrucción do mito e da figura literaria. A personaxe da materia de Bretaña preséntase como guía dunha comunidade a que pertence o eu poético, unha reformulación literaria da tradición propia do feminismo, reformulación que a dramaturga Villalba tamén nos ofrece na obra de teatro As certezas de Ofelia, que espero que se publiquen moi rápido. Están aquí publicadas. Aínda se poden conseguir. Se chamades a SPG, aínda hai exemplares. Digo porque é moi interesante ter o Teatro de Luisa. E ao mellor é que é un pouco feo porque sabese que vais a ir e non se debe, bueno, pero o importante é que hai que ler a Luisa como sexa. Entón, se hai que volver a facer como con Xelarias, fotocopiar o que non está publicado, pois haberá que facelo. Ainda que sexa como unha intervención. Vale, que hai que facelo. Entón, aí está bueno, pues todo isto das certezas de Ofelia e é, de alguna maneira, despois viría o libro maravilloso de Begoña Camaño, Morgana en Esmelle, e tamén esa reelaboración de Morgana. No número da publicación da Festa da Palabra, Luís escribe: mulleres sí, pero contesta un convite desde a propia revista para reflexionar sobre a situación da escritora e te quitar unha literatura como de mulleres, para Luisa, tamén para Xela Arias, e este era un debate moi da época, podía situala nunha situación de inferioridade, no defecto de ser mulleres, como quen está cego, ou como quen lle falta un pé, ou como quen está coxo. A ritualización do problema. O texto remata cunha reflexión positiva. O triunfo só se acada cando se mira ao ceo e só se ve nel a inmensidade do espacio que temos para voar. Se a isto é o que lle chaman posfeminismo, di Luisa, esperemos que nos chegue canto antes. Neste tema afondará a autora, nun ensaio que se chama Por que os homes non nos leen? A difícil homologación da literatura escrita por mulleres, onde desenvolve a encerrona do feminismo de encerrar as mulleres na feminidade, en que ilustra as palabras con exemplos do labor de mulleres como Hildegard von Bingen ou Murasaki Shikibu, escritora en xaponés e fundadora da literatura nacional do país, como Rosalía de Castro. As tres están no poema As damas de antano cantaron. E vou pasar porque non me queda nada, entón vou así. Ben, como vedes a obra de Luisa, bueno, aquí tedes todo o que escribiu en teatro, está aí nese volume. É moi interesante traballar a relación do teatro coa música, pero non só. Ela, por exemplo, en concerto para un home só, cuestiona a un melómano. No representante cuestiona a un actor. O sea, é moi interesante. Isto sí se pode ler na aula porque son textos moi breves e dan moitos xogos, xa digo, para escutar a música de fondo que se nos está chegando. Os 12 anos da guerra é maravilloso. Apareceu Os pasos contados, que estaba no arquivo Francisco Pillado e que foi presentado o premio Arlequín, que gañara outra dramaturga desta época, porque realmente do teatro falase moi pouco, e do teatro escrito por mulleres tamén, que era Inma Antonio. Ben, traduciu libros fundamentais, o Manifesto por un novo teatro e tamén a Mandrágora, ese texto de Maquiavelo que o fixo en colaboración con Francisco Pillado. O primeiro que fixo tamén foi unha edición, isto verédelo, está, e aquí están a narrativa, xa digo, silencio ensaiamos, por favor que apareza, porque hai relatos maravillosos, teoría de xogos, que Luís aí o que quixo, e así, falamos moito deste tema, porque é unha obra moi relacionada coas afinidades electivas de Goethe, e ela o que trata é precisamente iso, como a escolla de diferentes persoas pode, de alguna maneira,
motivar os teus comportamentos e as chaves do tempo, como digo. O Don Hamlet de Cunqueiro, que foi un libro maravilloso, por favor, lede o Hamlet de Shakespeare a partir da luz de Cunqueiro e despois como Luisa nos despexa algunhas incógnitas. E o outro lado da música, a poesía. Bueno, aquí tedes, bueno, pois hai un texto moi importante que vos recomendo, podedes atopalo na rede, que Nós Aqueles, que está publicado nas actas das primeiras xornadas das letras en Lisboa, publicados pola Xunta de Galicia e polo Centro Ramón Piñeiro, que é do ano 98, porque fala da relación que tivo moito Luisa con Portugal. A Luisa foi o Rota ao interior do ollo, foi publicada por Edición Stema en Portugal. Tamén é unha poeta antologada, ten moita presencia en Portugal. Do Congreso de Escritores Galegos está da épica publicismo, tiña aquí fragmentos para lervos, un texto maravilloso, depois o libro das columnas, que pasa aquí? Bueno, e aquí xa vería toda a poesía espallada que vos fun. Eu, se queredes, mando vos isto como material, porque para que busquedes, non? Hai artigos que eu considero fundamentais. Bueno, reeditouse así a obra. Aquí temos a Sinfonía de Escenas, as palabras... Bueno, é sobre as palabras ingrávidas. Se despois hai tempo para coloquio, podedes preguntarme que penso, porque non creo que haxa moito tempo, non me queda xa nada, vale? Quero rematar. Esta antoloxía feita por Pilar Pallarés e por Eva Veiga, publicada en Chan da Pólvora, que ademais con textos delas dúas maravillosos, de introducción o de Pilar e epílogo de Eva Veiga, xa se publicou en Cuarto de Inverno as chaves do tempo, etc. Estas serían compañeras de Luisa que están entre o grupo poético de Vigo Rompente, como Xela Arias, entre o grupo poético da Coruña, como Chuspato, podría estar por esa época, e Pilar Pallarés, vale? Aquí están os 7 haikus. Perdón. Unha zarabanda, porque puxen isto? Porque é un soneto de música reservada, o primeiro libro, e é moi interesante para xogar co alumnado, coa terminoloxía musical que ela emprega, que ademais é a música que lle gusta. Unha das pezas preferidas de Luisa é unha zarabanda de Bach, que foi a que se interpretou no seu enterro. De Ruido, en concreto, e aquí está o papagayo, Luisa Villalta, Eva Veiga, que vai ser a prologuista da nova edición, conxuntamente co autor do prólogo actual, Fernández Naval, e Maribel Longueira, que é a fotógrafa. Aquí están fotos, estaban os poemas do papagayo, pero, ben, desapareceron. Estas son as fotos sobre as que Luisa escribe. Este é o poema de Materia para Alexandre Bóveda, que non vos vou ler agora, porque non dá tempo, e prefiro lervos isto. Un día, di na Poética da Concreción, saindo o meu violino, lembro, enxordecín a escala da corda por lle facer nós de palabras que me permitisen baixar os camiños como unha dama aristocrática empobrecida pola necesidade de coñecer. Non sei cal das dúas condicións, a aristocracia ou a pobreza, me levou os vieiros da resistencia, onde perdín unha guerra que xa fora perdida. Así arrastro as miñas feridas transhumanas polas trincheiras inútiles da cotidianidade. Quixen matar a morte provisional moito máis letal que a definitiva. Quero, transcrever o que briva en min, o que escoito, o que é. E aquí, di, os temas non son meus, son o mundo mesmo, e a vez o mundo mesmo son eu. O tema é o que me fai a min comunidade, unha preocupación polo deber da humanidade, unha maneira galega de ser humana, unha preocupación polo deber de ser galega. Ben, permítesme ler o último poema. Só vou ler ese poema porque creo que é necesario lelo, que ten moita actualidade e foi o último poema que leu Luisa. E agora non aparece. Só
por favor, que é o poema dedicado a Palestina, que foi lido, como vos dixen, o 27... non está... como pode ser? O 27 de febreiro. Pois nada, non está. E vai aparecer despois, veredes. Bueno, teño aquí, xa está. Teño aquí eu. Pero é que é necesario ler este poema hoxe. Creo que é o único que hai que ler hoxe, desde a miña banda. Aquí está. Vamos a ver. Debilidade. Uf, casi non vexo. Que casi non o vexo, fíxate. Aquí. Porque non son soldado nen suicida, confeso que son débil, e que na miña debilidade vin os ollos da morte, e tiñan o teu nome, Xerusalén, un nome amurallado pola destrucción. Confeso que son débil, e que vivo ofuscada polo vicio da razón, que me fai ensoñar un mundo poderoso de xustiza, empezando pola miña propia rúa, e que teño o delirio imperialista de querer chegar a dominar os que dominan e denunciar como se esconden por detrás do muro onde non lamentan nada porque a dor non lles pertence. O meu prazer é insultar os seus disparos virtuosos e maldicer a súa epopea triunfal, consistente en non deixar medrar os nenos que condenaron a vagar xa para sempre entre os entullos mesturados cos cadáveres. Ante a miña blasfemia, como en eco, ouvin queixarse os deuses, afeitos a eses templos suntuosos, torcidos de dor nas cabezas como a miña, embotadas pola afán de liberdade, pedindo non ser tan cruelmente ameazados pola paz que se avista, cabalgando na razón e na esperanza cada día en que se clama pola paz, cada vez que o día estoupa. Hai aínda tantos nenos esperando turno para non nacer, que se agolpan entre as pedras, mentres a voz dun deus escravo envía lexións de anxos coas botas da milicia enfurecida, repartindo os naipes do seu propio temor. E eu confeso que son débil, que son moito máis débil que o odio, máis débil que a pobreza ante a riqueza innegociável, máis extraña que o hábito vencido da represión. Por iso, pido a paz e un Estado popular para o pobo pobre, débil como a min en Palestina. Moitas gracias.